O vindeiro luns día 8, Comisións Obreiras vai encabezar unha concentración na praza da Igrexa de Lalín a partir das 7 da tarde para protestar contra o atraso da idade de xubilación que pretende o Goberno Central. Na praza da Igrexa facer unha concentración en defensa do sistema público de pensións, non? Porque nós entendemos que frente aos plantexamentos do Goberno hai que dar unha resposta o máis masiva posible por parte dos traballadores e das traballadoras, porque entendemos que a pretensión do Goberno de alongar a idade de xubilación e de modificar tamén o período de cómputo pois non ten razón de ser. Para Comisións Obreiras, a intención do Goberno con este anuncio é distraer a atención doutros problemas máis importantes como o desemprego. Dende a formación sindical defenden que a Seguridade Social rematou 2009 cun superávit de 8.000 millóns de euros e que existe un fondo de reserva de 60.000 millóns. Hai unha política bastante errática por parte do Goberno, medidas que son bastante desacertadas e que esta, por suposto, no tema do sistema público de pensións é unha medida máis. E frente a eso, precisamente, estamos en esta línea de facer movilizacións, de intentar que haxa unha resposta o máis contundente posible. Comisións Obreiras fai un chamamento a todos os veciños para que se sumen á súa protesta.